Bos días a todos. Comezamos a rolda de prensa do Consello da Xunta e, como sendo habitual, comenzámola dando a información sobre a situación da pandemia neste momento con datos das 20 horas do día de onte. 7.930 casos activos son os que temos registrados en Galicia. O 0,8% están ocupando cama nas unidades de cuidados intensivos, un 62% menos que no pico da pandemia do mes de abril, pero son 5 casos máis que onte. Outros 414 pacientes están hospitalizados, é dicir, o 5,2% dos infectados. Representan menos da metade dos 946 que estiveron hospitalizados no pico da primeira ola. O 93,9% atópanse con seguimento por telemedicina nos seus domicilios e onte tivemos 7 falecementos, o que totaliza 889 falecidos na comunidade autónoma. E, como sempre, o noso pésame e o noso pesar a todas as familias, especialmente as que perderon a vida os seus familiares estes últimos días. A nivel comparativo, sobre a media do conxunto de España, seguimos sendo a cuarta comunidade autónoma con menor incidencia da infección tanto nos últimos 14 como nos últimos 7 días. No caso dos 7 días estamos con 153 fronte a 227 de media e no caso de 14 días estamos cun valor de 254 fronte a 452 que arroxaba onte a media de España. Seguimos ser a comunidade autónoma con menor porcentaxe de ocupación de camas de UCI e a segunda comunidade autónoma con menor porcentaxe de ocupación de camas de hospitalización. Esta é a situación, o cual acredita que seguimos nun momento moi complicado no que a pandemia se refire. Mañá mesmo está prevista unha nova reunión do subcomité clínico para analizar a evolución, especialmente nas cidades galegas, e ver se é preciso tomar novas medidas. O comité clínico se reunirá mañá venres e moi probablemente outra vez o faga o luns para facer unha avaliación e o balance completo dos últimos días, incluíndo o fin de semana. Temos que, inevitablemente, facer un chamamento á responsabilidade individual. En base ao comportamento individual de cada un de nós, así non será o conxunto do pobo de Galicia. É imprescindible. Insisto, é imprescindible evitar comportamentos individuais que comprometan a vida das persoas, sobre todo a vida das persoas de maior idade ou a vida de persoas con patoloxías asociadas. Se non o facemos, vamos a seguir perdendo moitas vidas e vamos a ter que tomar decisións drásticas que afectan a miles e miles de empregos cuyas persoas son absolutamente inocentes sobre a decisión que as autoridades sanitarias se vexan na obriga de tomar. Decíamos a pasada semana, hai que elegir entre o mal menor e o mal maior. Os terribles días de marzo e abril están próximos, tan próximos que é sorprendente que os estamos esquecendo. Por tanto, volvo a reiterar, o comportamento individual é fundamental. A actitude responsable de todos é a clave do que está pasando. E, en consecuencia, temos que seguir compartindo a nosa saúde e a nosa economía. Sin o comportamento individual de cada galego ou de cada galega, vamos a destrozar a saúde, tamén vamos a incrementar a mortalidade, vamos a empobrecernos generalizadamente a sociedade galega e dun xeito especial a boa parte do sector de servizos, empezando pola hostelería, polos bares, as cafeterías, os restaurantes, en definitiva, todo o sector de servizos, que é un sector enorme en canto a emprego e en canto a moderación nos seus salarios. En fin, salvagardar a saúde e a economía siguen sendo os dous obxectivos. Entendo que o seguirán sendo durante a metade desta legislatura.
E, por tanto, todo aquilo que o Goberno adopte ten moito que ver coa saúde e coa economía. E hoxe adoptamos dous criterios, dúas decisións que volen a facer un fincapé na saúde e na economía. E son decisións, creo que, importantes. En primeiro lugar, traemos a modificación da Lei de Saúde de Galicia para que Galicia teña unha lei específica para xestionar a pandemia. Como saben, dende hai meses defendemos a necesidade de adaptar a normativa sanitaria á situación que estamos vivindo nos últimos 7 meses para evitar mecanismos excepcionais de un enorme impacto reputacional na nosa economía e na nosa sociedade como é o estado de alarma, o estado de excepción e tamén o coñecido vulgarmente como toques de queda. Estamos convencidos de que a mellor resposta a unha pandemia é unha lei que regule a pandemia. E estamos convencidos que é un instrumento inadecuado o estado de excepción para regular unha situación que dura xa 7 meses e que durará probablemente moitos meses máis. Os servizos xurídicos da Xunta de Galicia levan tempo advertindo de que o instrumento do estado de alarma, o estado de excepción, é un instrumento inaxeitado. E tamén os Tribunales Superiores de Xustiza das comunidades autónomas advertiron que ou unha lei específica ou, senón, non poderemos xestionar con normalidade unha pandemia que, lamentablemente, leva xa máis de un semestre sendo normal e convivinte coas nosas vidas, coa nosa saúde e cos nosos traballos. Por todo iso, a Xunta está defendendo sempre a necesidade de que o Goberno central se dotara dunha lei orgánica para poder xestionar con normalidade, dado que estamos nunha situación de un ano, ano e medio, 2 anos de xestión da pandemia. E o tempo tamén, lóxicamente, para ser coherentes, nos puxemos a elaborar unha lei galega para as pandemias. Entendíamos que se o Goberno de España regulaba por lei orgánica a pandemia no conxunto da nación, non era imprescindible unha regulación autonómica específica. Comprobado, lamentablemente, que o Goberno central non vai a regular a través de lei orgánica unha lei para xestionar a pandemia en España, nós, no ámbito das nosas responsabilidades, si vamos a regular a través da Lei de Saúde Pública, un apartado amplo para xestionar a pandemia na comunidade autónoma coa maior seguridade xurídica, coa maior certeza posible e coa maior claridade para todas as administracións públicas e todos os cidadáns galegos. En canto a lei estatal, recordarán que o presidente Sánchez en varias conferencias de presidentes invitou aos presidentes autonómicos a presentar propostas de modificación da lei orgánica. A vicepresidenta primeira do Goberno avanzou que estaba a traballar neste plan B alternativo ao estado de alarma. O avanzou públicamente e a min mesmo mediante conversación telefónica. Desgraciadamente pasaron 6 meses, estamos na mesma situación de incertidumbre, carecemos de elementos xurídicos adaptados para facer fronte á pandemia e España aboca a un estado de alarma, un estado excepcional durante os próximos 6 meses ata mediados do mes de maio do ano 2021. Nós seguimos pensando que o responsable leal é dicirlle ao Goberno que nos estamos equivocando como nación, como país. E é responsable e leal decir que cando un se equivoca, o único que pode facer é rectificar. E a nós nos gustaría, volvo a reiterar, ter unha lei para poder xestionar o problema que temos en riba da mesa. Non procede acudir de maneira continuada a un estado excepcional de alarma ante cada rebrote da enfermedade. Non pode haber un estado de alarma permanente ou intermitente en España no próximo ano ou no próximo ano e medio. Como non sabemos canto vai a durar a pandemia, non podemos afrontala con situacións excepcionais. Se a pandemia leva 7 meses con nós e todo parece indicar que vai levar todo o próximo ano 2021, España non pode estar en estado de alarma e excepción durante os últimos 7 meses, mais os próximos 6 xa seguros e cun gran interrogante de seguiremos en estado de alarma durante todo o ano 2021.
Si isto era pouco, ademais se confirma que España xa ten 19 estados de alarma. Cada un das comunidades autónomas, dado que nos traslada a responsabilidade, decidimos, de acordo cos criterios que consideramos oportuno, a situación no país, co cual é necesario en España para un español, xa non para alguén que nos visite, pois facer un cursillo rápido de aprendizaxe de que cousa pode facer en cada comunidade autónoma, en cada provincia e en moitos dos 8.000 concellos nos que se divide España. Comprenderán que así é moi difícil que os cidadáns entendan o que estamos facendo os responsables políticos. Pois ben, falando de Galicia, nós vamos aprobar unha lei para xestionar a pandemia na comunidade autónoma mediante a reforma da Lei de Saúde de Galicia do ano 2008. Por tanto, hoxe o Consello da Xunta reflexionou e valorou a proposta de modificación da Lei de Saúde, unha lei adaptada para xestionar a pandemia, con necesidade de contar cun marco normativo para que as autoridades de saúde pública e os tribunais, sobre todo o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, teña unha normativa que se aplique en Galicia coa seguridade xurídica que dá unha lei e que podan ditar autos no futuro amparados nunha lei que espero o Parlamento de Galicia tramite e aprobe no máis urxente posible. Unha lei que ofreza a necesaria seguridade xurídica, con especial atención á concreción das medidas preventivas, e unha lei que, dado que vai afectar nos dereitos e liberdades da cidadanía, necesita ser concreta, ponderada e proporcional para que os dereitos e liberdades se vexan na maior parte blindados e non comprometidos. Pois ben, a crise da COVID puxo de manifesto a existencia de 4 carencias normativas na nosa Lei de Saúde Pública que vamos a intentar mellorar. Primeiro, necesidade dunha maior concreción nas medidas susceptibles de adoptar en cada caso. Segundo, regulación dos requisitos exixibles para a adopción das medidas polas autoridades sanitarias. Terceiro, necesidade dunha maior concreción en relación co réximen sancionador aplicable. E cuarta, precisión dos termos e alcance da garantía xudicial. Este último cuarto é o único que está resolto en España, dado que se modificou a Lei de Xurisdicción Contenciosa Administrativa e se dice que todas as medidas en materia de pandemia adoptadas polas autoridades de saúde pública deberán de ser coñecidas, e no seu caso autorizadas, polos tribunais superiores de xustiza de cada comunidade autónoma. É o único que temos claro durante estes últimos 7 meses nos que vivimos nesta situación sin precedentes no país. Por tanto, esta lei ten unha serie de parámetros que os vou a trasladar dunha forma rápida, que serían no ámbito das medidas preventivas. A lei ven a concretar que medidas limitativas podemos adoptar, incluso aquelas medidas limitativas que afecten a dereitos fundamentais. Por exemplo, limitacións de horario, de apertura e peche de establecementos, medidas de seguridade e hixiene, obrigación do uso da máscara, prohibición do consumo de bebidas alcohólicas na vía pública. O botellón rematou en Galicia. E a obriga de suministrar datos á Administración, especialmente a persoas procedentes de outros lugares. Estas serán obrigas, a partir da entrada en vigor da lei, con respaldo legal, non só con respaldo do Comité Clínico, senón con respaldo legal para que o Comité Clínico as poda adoptar cando o considere oportuno. Segundo apartado, medidas para o control de enfermos, de contactos estreitos ou en risco, tales como poderemos dictar ás autoridades sanitarias illamentos obrigatorios no domicilio ou internamentos obrigatorios nos hospitais, sometemento a tratamentos específicos e adecuados, corentena de contactos estreitos, obriga de sometemento a test ou cribados, obriga de sometemento a vacinación sempre que así se dictamine polas autoridades sanitarias, medidas que limiten a circulación e a mobilidade, tanto diurna como nocturna, confinamento de zonas e restriccións ás agrupacións de persoas.
Estas son medidas que quedan con respaldo legal para ser adoptadas de forma proporcional polas autoridades sanitarias. Dado que algunha destas medidas afecta os dereitos fundamentais e as liberdades públicas, o legislador autonómico, en exercicio das súas competencias en materia de sanidade interior, pode concretar as medidas de posible adopción respetando a regulación da Lei Orgánica, desos escasos artigos da Lei Orgánica de 1986. No caso destas medidas, insisto, das limitativas de dereitos fundamentais e liberdades públicas, se exixirán que as medidas sexan acaídas, que sexan necesarias e que sexan proporcionadas. Acaídas no sentido de que sean útiles para conseguir o fin proposto, necesarias, de tal xeito que non exista outra medida alternativa, menos gravosa, e ponderadas por derivarse de elas máis beneficios ou ventaxas para o interés xeral que prexuízos sobre outros bens e valores relativos a circunstancias persoais de quen sufre esas medidas. A adopción destas medidas de limitación de dereitos e liberdades fundamentais requirirá a necesaria garantía xudicial conforme á legislación procesal aplicable. É dicir, tradúcese na necesidade de notificalas ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e contar co seu respaldo. Finalmente, hai a terceiro apartado desta lei, hai un elenco amplio de infraccións. Tipificamos máis de 30 conductas consideradas como infracción no caso de incumprimento, dende o uso da máscara, a celebración de festas, incumprir o illamento ou incumprir a cuarentena. As medidas irán de ata 3.000 euros en casos de infraccións leves, de 3.001 a 60.000 graves e máis de ata 600.000 en casos de moi graves. No caso concreto do uso da máscara, a tipificamos como está neste momento no conxunto de España, que son 100 euros, sanción mínima, sin prejuízo que se poida ser superior se as circunstancias son reiterativas. No caso de que o mesmo cidadán, de forma continuada e constante, non acepte a utilización de máscara, evidentemente se podrá graduar a pena. En definitiva, vamos a tramitar esta lei a través do Grupo Parlamentario Maioritario da Cámara, que o presentará como proposición de lei co obxecto de poder aprobala de forma inmediata nas próximas semanas. Entendemos que é unha modificación necesaria, dada a ausencia e vacío legal no ordenamento xurídico español, polo menos en Galicia, todas as capacidades que temos para regular, para dictar normas no ámbito das nosas competencias estatutarias. Recordemos, temos competencia exclusiva en materia de sanidade. Vamos a adoptar esta norma que se basa, en primeiro lugar, nas nosas propias capacidades e, en segundo lugar, nas sentencias reiteradas do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que sempre aceptou as propostas do Comité Clínico e da Consellería de Sanidade nos seus autos. Pois ben, neste contexto de sentencias reiteradas do Tribunal Superior e da propia capacidade en materia de saúde pública e de sanidade interior que ten a comunidade autónoma, vamos a dictar esta lei para que, polo menos en Galicia, podamos xestionar a pandemia con maior seguridade xurídica e que podamos xestionar a pandemia con independencia do que decida o Goberno central de estados de alarma ou excepción. Quere dicirse, polo tanto, que entendemos que para o ano que nos queda vamos a ter unha legislación axeitada na comunidade autónoma e non vamos a ter que estar en sobresalto permanente como estivemos nestes últimos meses, dende que se levantou o estado de alarma no mes de xuño. Decía que a cuestión fundamental do Consello deste e dos seguintes vai a ser protexer a saúde, pero tamén vai a ser protexer a nosa capacidade de subsistencia, é dicir, as nosas capacidades económicas. E para isto, sin dúbida, o gasto público vai a exercer un papel fundamental, así o entenden todas as autoridades europeas. E hoxe aprobamos o teito de gasto non financeiro para o próximo 2021. Quixera dicirlles, en primer lugar, que chegamos tarde como consecuencia de que o Goberno central, ata fai uns días, por non decir unhas horas, acabamos de coñecer cal é a súa decisión en temas tan relevantes como o salario dos funcionarios, que non coñecíamos como se iba a
referir, ou fondos europeos de reactivación, que nin siquiera todavía esta semana temos claro cal é o papel e as cuantías que nos corresponden. Por lo tanto, esperemos que a tramitación dende a lei de teito de gasto acelerada do presuposto podamos ir gañando os 2 meses que levamos perdidos como consecuencia da inacción no Goberno central. En segundo lugar, hai que salientar que este teito de gasto é excepcional. Cando digo excepcional, remarco o tema excepcional e, polo tanto, non repetible. E é excepcional por alto na serie histórica que polos recursos extraordinarios que vamos a recibir de fondos europeos e tamén pola cobertura do 1,1% do déficit público que ten dicido o Goberno central para todas as comunidades autónomas. Obxectivos deste teito de gasto: primeiro, a pandemia sanitaria; segundo, a reactivación da economía; e terceiro, nas medidas das nosas posibilidades de axudar as familias autónomos e PEMES que están sufrindo a crise económica e social nos seus propios fogares. Antes de nada, este teito de gasto se circunscribe nun cuadro macroeconómico, as previsións de PIB e de emprego para o ano 2020 e o ano 2021. E quero dicirlles que as nosas previsións de PIB e de emprego non están maquilladas. Son as previsións realistas que, de acordo coa información de Facenda, co Instituto Galego de Estatística e con todos os datos que posuímos, vamos a anunciar a continuación. En relación ao ano 2020, a economía galega entendemos que vai a ter un decremento en términos de PIB do 9,7%. E en términos de emprego vamos a pasar tasa EPA do 11,8%, que acabamos de consolidar neste último trimestre, a un 12,3%, 0,5% máis a finales do ano 2020. Cuadro macroeconómico do ano 2021. A recuperación do Produto Interior Bruto a estimamos nun 8%. E a taxa de paro, taxa EPA, subirá ata o 12,9%. Do 12,3%, con que pensamos pechar no ano 2020, o 12,9%, con que pensamos pode chegar 0,6 puntos máis no ano 2021. Por tanto, se vostedes comparan o cuadro macroeconómico do Goberno central e o cuadro macroeconómico galego, hai importantes diferencias. Diferencias que nós pensamos que son bastante máis prudentes a do cuadro macroeconómico galego que a do cuadro macroeconómico central. A pesar disto, Galicia terá menos paro que España no seu conxunto. Pensamos que entre 3 e 3,5 puntos menos de paro. A pesar disto, Galicia terá unha menor baixada do Produto Interior Bruto este ano 2009, 1,5 puntos por debaixo do que ten previsto o Goberno central, aínda que nós pensamos que a economía española vai a caer máis que o 11,2 que o Goberno central concreta, e, polo tanto, pensamos que este cuadro macroeconómico non ten maquillaxe, e un cuadro macroeconómico que, de acordo coa información que temos, se parece máis á realidade cos datos que temos neste momento. En relación cos ingresos, o cuadro macroeconómico, PIB e emprego, agora os ingresos. Según o Goberno central, a caída de recaudación en Galicia só vai a ser do 1,6% no ano 2021 con respecto á previsión de ingresos do ano 2020, non con respecto aos ingresos reais, senón coa previsión que se deron cando se elaborou o cuadro macroeconómico para o ano 20. O cual, isto é para todas as comunidades autónomas, o cual nos dá un sistema de financiamento autonómico que o 80% do noso financiamento en 7.849 millóns de euros, un 1,6% por debaixo do pasado ano. Respecto a transferencias finalistas ordinarias de outras administracións, estamos falando de fondos europeos, de fondos de dependencia, de fondos de emprego, estamos en 1.176 millóns de euros. E en canto a recursos non financeiros, ascenden a 871, e que basicamente son tributos cedidos, donde Galicia prevé non unha baixada do 1,6 que plantexa o Goberno central, senón unha baixada máis cerca do 5% que do 1,6 que prevé o Goberno central para o IBE e o IRPF. En canto a recursos extraordinarios, hai 3 recursos extraordinarios. En primer lugar, 684 millóns de euros que o Goberno central transfire ás comunidades autónomas, que supón o 1,1% do PIB.
En segundo lugar, o que prevemos que vamos a recibir dos recursos REACT-EU, que é este fondo europeo que entendemos que chegará a Galicia 430 millóns, máis a capacidade de endebedamento autorizada a título orientativo por o Goberno Central, que é do 1,1%, que no caso de Galicia ascende a outros 684,9 millóns de euros. Presupuestamos este 1,1% de capacidade de endebedamento porque o noso comportamento da débeda pública foi moi riguroso en exercicios anteriores e entendemos que temos capacidade de endebedamento do 1,1%. Sendo isto así, sumando os ingresos ordinarios e os ingresos extraordinarios, o teito de gasto que remitimos ao Parlamento de Galicia ascende a 11.664 millóns de euros. 9.864 ingresos ordinarios e 1.800 ingresos extraordinarios. Este é un teito de gastos, 11.664, excepcional porque non se vai a volver a repetir, nin se vai a volver a consolidar en próximos exercicios. É riguroso porque o cuadro macroeconómico de Galicia está sin maquillaxe e os ingresos que nos presupuestamos, a salvaguarda dos ingresos que dice o Goberno Central que vamos a ter por IVA e por IRPF, o resto dos ingresos están tamén sin ningún tipo de maquillaxe. Isto supón un total de teito de gasto en términos de crecemento do 14,9%. É o maior teito de gasto dende que existe este instrumento en Galicia e nos vai a permitir incrementar as nosas capacidades de gasto ao redor de 1.500 millóns de euros, que se anticipo se dedicarán basicamente a investimento productivo, a reactivación económica e a conter o desemprego que estamos convencidos se vai a producir no ano 21 en toda España e, por suposto, tamén en Galicia. En resumo, actualizamos con realismo o cuadro macroeconómico deste ano, aproveitamos ao máximo as posibilidades, dado a nosa menor endebedamento con respecto ao resto das comunidades autónomas e aprobamos un teito de gasto excepcional de 11.664 millóns de euros para manter os servicios públicos, facer unha bolsa moi importante dos gastos da COVID e, por último, reactivar a economía como esperemos e con maior intensidade que nunca nun ano, nun exercicio presupuestario. Dous asuntos en materia de política social que afecta tamén a COVID, detención temperá. Estamos neste momento facendo cribados quincenais aos 17.000 traballadores das residencias e dos centros de discapacidade, probas aleatorias aos 25.000 residentes nestas residencias e agora, por primeira vez, queremos no noso país, iniciamos un estudo de aguas residuais nas arquetas das residencias da terceira idade para detectar con anticipación residuos na auga de infección que todavía, con técnicas de rastreo, non se perciben nas analíticas. Vamos a empezar con unha proba piloto de 5 residencias na zona da Coruña e faremos esta proba piloto con mostraxes que serán analizadas polo equipo de microbioloxía do Hospital da Coruña a través do Instituto de Investigación Biomédica do Hospital e tamén en colaboración coa Universidade da Coruña. Vamos a contar, pois, cunha base de datos, cun cuadro de mandos que permitirá identificar de forma máis axiña posible en residencias onde non hai casos, ou polo menos onde non se acreditan casos, é onde vamos a facer este muestreo para evitar, dado se a auga nos dá un nivel de COVID, para inmediatamente actuar nesas residencias onde aparentemente todo o mundo é asintomático e aínda os test de antíxenos ou as PCRs non advirten, dado o período ventana, a presencia de COVID nos ciudadanos que ali residen. O segundo lugar, no ámbito de política social, nun contexto inédito como este, vamos a ampliar a tarxeta básica para un semestre. A tiñamos previsto para un trimestre e ampliamos ata o 31 de decembro deste ano 2019. Esta tarxeta básica é urxente, prácticamente inmediata. Calquer ciudadano que a solicite, mediante unha declaración responsable, a recibe en 72 horas. É un compromiso entre a Xunta de Galicia que a financia, os concellos de cada os equipos de servicios sociais de cada concello
que supervisa a solicitude do presunto beneficiario, e tamén a Cruz Roxa, a Cruz Vermella, que nos está axudando en tramitar. E non estigmatiza a ninguén. Esta tarxeta é unha tarxeta onde calquer cidadán pode acudir a un supermercado, a lugares para comprar produtos de higiene ou unha farmacia, non ten que facer nada máis que enseñar unha tarxeta que se recarga cada mes e que non ten ninguna estigmatización sobre outras tarxetas de ciudadanos que non posúen estas prestacións sociais. Neste momento hai 20.000 persoas en Galicia que están utilizando a tarxeta básica. Son exactamente 8.000 familias, a unha media de 2 e pico por familia, unhas 20.000 persoas. O que vamos a facer agora é ampliála 3 meses máis, de tal xeito que pasará de 450, 600 e 900 euros a cuantías de 900, 1.200 e 1.800 euros, en función do número de persoas da unidade familiar. Isto supón un incremento de 14,6 millóns de euros. É o que custa esta tarxeta básica un semestre. Insisto, cando adoptamos a primeira ola, activamos esta tarxeta no mes de xullo para 3 meses e agora a activamos ata finais de ano. Con 900 euros, 1.200 ou 1.800, 900 euros para fogares 900 euros ao semestre para fogares de unha persona, 1.200 para fogares de 2 persoas e 1.800 para fogares de 3 ou máis unidades familiares. Outros asuntos tamén no ámbito da atención primaria, referidos a COVID. Levamos insistindo na compra de produtos de merca proximidade para manter a baixada que tivo o canal de hostelería e restauración. Estábamos comprando produtos de merca proximidade tamén para as entidades benéficas e os hospitais. Activamos 24 millóns de euros para o sector primario e agora ofrecemos un servicio de sustitución gratuito no caso de que unha explotación gandeira ou agrícola teña a unha persona en cuarentena. No caso de que un titular de unha explotación gandeira teña COVID e automáticamente hai que cuarentenalo, pois nos suplimos con cuadrillas de 2 persoas que vayan a axudar a esa explotación gandeira ou esa explotación cárnica para os labores obrigados e esenciais para que podan manter esa explotación gandeira ou cárnica en funcionamento. A tal efecto, creamos unha bolsa de 1.600 días de traballo mediante cuadrillas de 2 persoas que irán dotadas con vehículos e materiais de protección laboral e sanitarios frente a COVID. Cal é o procedimento? O procedimento é que se un home ou unha muller que teña unha explotación gandeira láctea, por exemplo, se detecta a COVID, automáticamente ten que cuarentenarse. En ese caso, pode pedir e activar a través de SEAGA que 2 persoas acudan aos seus instalacións gandeiras para atender a alimentación do gando, o muxido das vacas en ordeño, a xestión de produtos perecedoiros, etc. En definitiva, entendemos que a situación da COVID é fundamental para que as explotacións gandeiras podan subsistir, é fundamental para os titulares das mesmas, pero tamén é fundamental para a cadea de industria de alimentación en Galicia e para que non haxa efectos complicados e que haxa algunha explotación que teña que pechar como consecuencia de non poder atender os aspectos básicos do funcionamento ordinario das mesmas. Vamos remitindo, isto acabando. Autorizamos un decreto para transferir ao Concello do Rosal un treito antigo de estrada provincial no núcleo de Tabagón, A Vila e Portecelo, como consecuencia variante da vía de altas prestacións que está aberta neses termos municipais, queda este tramo que o Concello do Rosal o solicita e a Xunta de Galicia o transfire. Materia de augas, 2,7 millóns de euros, abastecemento e nova captación de auga para a ampliación da estación de tratamento de auga potable no núcleo de Teixeiro, Concello de Curtis. Dos 2,7 millóns de euros de investimento, 2,2 é a fronte da Xunta de Galicia e medio millón de euros o financia o Concello de Curtis. Como saben, é un concello con unha actividade industrial moi potente,
aí están grandes industrias que se están instalando ou xa levan instaladas en Teixeiro, no polígono. Un concello de 5.200 habitantes, perdón, con este proxecto poderíamos atender a 5.200 habitantes, así como suministrar todas as necesidades de agua dun dos polígonos industriais máis importantes da comunidade autónoma. Como saben, a nosa Axenda 20 de emprego ascende a 225 millóns de euros con 30 medidas e beneficia a 65.000 galegos e galegas que se atopan sin traballo. Pois ben, hoxe activamos 3,3 millóns de euros para contratar a 256 axentes que conforman a rede de técnicos de emprego de Galicia. Por unha parte, 2,2 millóns para 214 axentes de emprego de dinamización local que traballan nos concellos galegos e 1,1 millóns para contratar 42 axentes que traballan en entidades sin ánimo de lucro para axudar aos colectivos de discapacidade ou risco de exclusión social en atopar un emprego. Seguimos co medio ambiente. Galicia leva traballando nos últimos anos para ser un dos lugares máis verdes e ecolóxicamente máis sustentables e equilibrados de Europa. Temos unha folla de ruta, está no Parlamento unha nova lei de residuos, aprobamos, recordarán, a Estrategia de Economía Circular 2020-2030 e tamén aprobamos, recordarán, a Estrategia Galega de Cambio Climático e Enerxía ata o ano 2050. Pois ben, hoxe, Galicia, xunto con Euskadi, se configura como as dúas únicas comunidades autónomas, polo menos que teñamos coñecemento, de ter un primeiro estudio elaborado pola Xunta en relación á pegada ecolóxica na comunidade autónoma. Como estamos, desde o punto de vista de pegada ecolóxica en Galicia? Cos datos estudiados do ano 2019 sobre datos pechados do ano 2016, estaremos na seguinte situación. A pegada sitúase en 3,35 hectáreas globais por habitante, máis de medio punto por debaixo da media estatal, 4,04, e máis de un punto inferior ao promedio europeo, 4,65. Que mide a pegada ecolóxica? Mide a superficie que necesitaríamos cada galego en terra productiva ou medio acuático para producir o necesario de alimentos e para absorber o impacto de CO2 que produce cada cidadán en Galicia. Pois ben, o que necesitaríamos en Galicia é 3,35 hectáreas. O que necesitarían en España é 4,04 hectáreas e o que necesitarían na media de Europa é 4,65 hectáreas. Por lo tanto, esta medida ten un gran fiabilidade e utilidade para coñecer os efectos da sociedade sobre a natureza e para coñecer a eficacia das políticas medioambientais. É dicir, estimar canta superficie de bosque se necesitaría para asimilar o CO2 emitido en Galicia. O 43% da pegada ecolóxica galega a necesitamos para alimentarnos e o 40% para o consumo enerxético que demandamos. O dato da pegada ecolóxica en Galicia se calculou, como digo, no ano 19 sobre os datos do ano 16. Aínda queda camiño por percorrer, sin dúbida, pero se pon de manifesto un dato. Se toda a población mundial vivira como os galegos, necesitarían os recursos de 2 planetas, o doble do planeta Terra, 2 planetas Terra, para cubrir as necesidades, tanto alimenticias como de absorción de CO2. Xunto coa pegada ecolóxica hai outro concepto que é a biocapacidade, que a cifra a disponibilidade de recursos naturais ou a capacidade biolóxica para xerar estes recursos nun territorio concreto. No caso de Galicia é de 3,5 hectáreas globais habitantes. Galicia sería así autosuficiente, 0,15 hectáreas globais por habitantes, xa que a demanda está por debaixo dos recursos que hai no medio. Por tanto, digamos que teníamos un pequeno superávit ecolóxico e en boa medida grazas ao gran tesouro dos montes, por suposto, e o liderado da produción forestal, que é a gran absorbente do CO2 que temos na comunidade autónoma. Por tanto, con este superávit ecolóxico, insisto, pequeno superávit ecolóxico, pero estamos en superávit, pois é moi importante para presentar as nosas candidaturas de reserva de biosfera, ou é moi importante tamén para demandar
determinadas industrias que en Galicia teñen capacidade, dado o noso superávit ecolóxico, que non ocorre así noutras comunidades autónomas que teñen esas industrias a pesar de estar nun déficit ecolóxico potente. Por tanto, Galicia vai a seguir demandando do seu medio natural menos que a media de España e de Europa. Galicia neste momento xa empeza a ser autosuficiente ecolóxicamente pola maior capacidade de regeneración dos seus ecosistemas, e Galicia sigue traballando, a pesares diso, por suposto, na loita contra o cambio climático, na disminución das emisións e no cuidado da madeira, nos 2 millóns de hectáreas de bosque que posuímos na terra. E, por último, en materia de infraestructuras, un acordo de gran relevancia para a área metropolitana da Coruña, a intermodal da Coruña, estación de ferrocarril, estación de autobuses, 80 millóns de euros de investimento. É unha gran actuación, estamos neste momento executando esa estación intermodal en varias cidades galegas, Ourense, Santiago, Pontevedra e Vigo. Houbo discrepancia coa anterior Corporación da Coruña e coa Adif, por fin chegamos a un acordo, temos xa un acordo valorado en 80 millóns de euros, e a Xunta de Galicia hoxe autoriza a súa aportación, que é a financiación íntegra da estación de autobuses, que é competencia da comunidade autónoma. Por tanto, con este acordo onde a Xunta participa, se pecha o financiamento do aparcadoiro, o proxecto das zonas comuns, a estación do ferrocarril e a estación de autobuses conectada entre sí e formando unha unidade de transporte que é a estación intermodal. A Xunta de Galicia pon 17,4 millóns de euros o financiamento completo da estación. Xa temos neste momento, Galicia, Xunta, o proxecto básico de infraestructura, está en redacción o proxecto constructivo e entendemos que podemos licitalo o próximo ano 2021, unha vez que se nos entregue. Esta estación intermodal, no que se refire á estación de autobuses, contará cun edificio para viaxeiros, conectado cunha pasarela peonil, coa estación do ferrocarril e co exterior, tamén unha planta baixa que servirá de aparcadoiro, andar intermedio para dársenas e o cubrimento gardando coherencia co proxecto da estación do ferrocarril. O Concello aporta 14 millóns de euros para a execución dos accesos e tamén ten que licitar e executar obras no entorno como a remodelación da Avenida da Sardiñeira e o seu enlace coa Avenida de Arteixo, así como as actuacións da Avenida de Ferrocarril. E, por último, a outra parte intervinte, o Adif, pois fai a estación do ferrocarril, que importa neste caso 48,5 millóns de euros pendente de licitación tras retrasarse ata o ano 2021. Nós vamos a seguir facendo os deberes, seguro que a estación de autobuses estará finalizada antes que a estación do ferrocarril. Creemos que este modelo de cooperación é un modelo interesante. Está acreditado, pois, que neste modelo, se as partes sumamos, podemos facer infraestructuras xuntos. Veño a animar a seguir facendo infraestructuras xuntos co Concello da Coruña, que do mesmo xeito que pon 14 millóns de euros para a estación intermodal, creemos que un investimento que é 10 veces máis grande que a estación intermodal, que é o complexo hospitalario na Coruña, ben merece a aportación do Concello do mesmo xeito que o Concello aporta para un investimento 10 veces máis pequeno que a estación intermodal. Isto é todo e quedo a disposición para preguntas ou comentarios. Grazas. Sí, por favor, presidente, quería coñecer a súa opinión sobre os presupostos, o proxecto de presupostos xerais do Estado no referido a Galicia e tamén a súa impresión en vista dos peches perimetrais dos territorios cos que linda Galicia, se os galegos, á espera da reunión do Comité Clínico de mañá, poden contar con algún peche en zonas ou cidades galegas. Ben, en relación cos peches perimetrais de comunidades autónomas, en certo modo, Galicia está cun peche perimetral, dado que as comunidades autónomas colindantes, Asturias e Castela e León, decidiron pechar os seus territorios. E tamén entendo que o norte de Portugal. Nos vamos a seguir traballando con mesmo rigor. Mañá se reúne o Comité Clínico. O Comité Clínico xa ten avanzado dende o martes que hai risco evidente nas cidades galegas. Prácticamente todas as cidades galegas con menor intensidade
a cidade da Coruña está nunha situación de risco que avaliará o Comité Clínico e tamén se avaliará por parte do Consello de Sanidade cos alcaldes das cidades de Galicia. Por lo tanto, mañá venres ou luns, que se volverá a reunir o Comité Clínico, adoptaremos as decisións que a situación epidemiolóxica nos demande e seremos coherentes coas decisións que adoptamos en cidades como Ourense e Santiago si o resto das cidades chegan a datos similares ou iguais dos que chegaron a Ourense ou Santiago. Quero, por tanto, trasladar que o feito que Galicia este mellor, e o feito é que está mellor porque adoptamos medidas anticipándonos. O procedimento de seguir tomando medidas anticipatorias vai a ser o procedimento que siga o Comité Clínico e o propio Servicio Galego de Saúde e o Goberno que o ratifica. Vamos a ver, por tanto, mañá como evolucionan os datos ás 20 horas do día de hoxe, o acumulado dende o luns e, se hai algunha novedade, pois se coñecerá mañá, previo coñecemento dos alcaldes das cidades galegas. Nos preocupa, efectivamente, as cidades de Galicia, concretamente a cidade de Vigo, a cidade de Pontevedra, a cidade de Santiago, a cidade de Ferrol e a cidade de Lugo. Básicamente, en algúns casos destas cidades, as zonas perimetrais, as zonas metropolitanas tamén preocupan en algúns casos. Pero, insisto, vamos a seguir con rigor e con metodoloxía, sin anticipación, sin frivolización e sin confusión, intentando dar información ao respecto, pero sí trasladando preocupación intensa nas cidades que acabo de facer referencia. Sobre os presupostos do Estado, e concretamente os presupostos no que afecta a Galicia que coñecimos no día de onte. As primeiras valoracións, pois, lamentablemente, son valoracións con máis oscuros que claros, con máis sombras que luces. Lamentablemente, constatamos que son os peores presupostos xerais do Estado no que o investimento se refire dende hai 15 anos. Estos son os datos, lamentablemente, que son así de claros, porque os números non son opinables. 832 millóns de euros en investimentos en Galicia é a cifra máis baixa dos últimos 15 anos en investimentos do Estado na comunidade autónoma. Baixan un 11% con respecto ao último presuposto aprobado, que era do ano 2018, do goberno, en ese caso, do Partido Popular. Sube os investimentos un 12% en comunidades autónomas, en 12 comunidades autónomas, e baixa en 5%. Evidente, se non somos unha das 5 comunidades que baixamos, estamos de algún xeito financiando as 12 comunidades autónomas que suben. Galicia tamén baixa no investimento regionalizable o 6,6% cando estábamos o 9% no ano 2018. Isto é así de incuestionable. Pero tamén é incuestionable que hai algunha luz no presuposto. Eu creo que a luz máis importante deste presuposto é que por fin, e digo por fin, se vai a eliminar a peaxe entre Vigo e Redondela, Redondela-Vigo. Por fin se vai a aceptar a proposta da Comunidade Autónoma de deixar sin efecto a peaxe o incremento acumulado durante os 20 anos próximos como consecuencia das obras da Ponte de Arrandia de Circunvalación de Santiago, e por fin parece que se vai a facer un viaxe gratis na volta, en viaxes de ida e volta e pago telemático o mesmo día. Digo que, por fin, parece que isto se vai a facer. Por tanto, digamos que a única luz que observamos no presuposto da comunidade autónoma. Veremos a ver, en todo caso, a partir de que mes. Veremos, en todo caso, si isto se confirma. Levamos sete reunións e cartas e notificacións ao Goberno de España pedindo algo que xa tiñamos comprometido. A eliminación da peaxe de Vigo-Redondela estaba comprometido co ministro Íñigo de la Serna de forma pública e notoria e que entraba en vigor en xullo do ano 2018. Probablemente entre en vigor 3 anos máis tarde, pero o saludamos, aínda con retraso. Levamos advertido de que o incremento do 1% acumulativo durante os próximos 20 anos é un negoción para Audasa e é un desastre para os bolsillos dos galegos,
Parece que o Goberno central vai a poñer ese 1%, o que é sorprendente é que o faga sin revisar o acordo con Audasa, porque isto vai a supoñer incremento de tráfico para Audasa e, polo tanto, o lóxico é que sexa un equilibrio e de que ese incremento de tráfico teña un tope, porque senón o único que estamos é metendo todavía máis beneficio ás contas de Audasa e perxudicando o diñeiro, neste caso do presuposto xerais do Estado, que é o diñeiro de todos os españois e tamén dos galegos. E, por tanto, esa é, digamos, que o único boa nova que temos. Pero, evidentemente, ter o presuposto máis baixo dos últimos 15 anos en investimentos en Galicia comprenderán que eso é unha moi mala noticia para a comunidade autónoma. Non sei se es interesa entrar en detalle en investimentos concretos, se pode facer, pero, bueno, tamén é certo que temos máis tempo, máis días para facer. Presidente, buenas tardes. A mí me gustaría saber qué le parece la propuesta de la Comunidad de Madrid de cierre perimetral durante unos días y no un plazo mayor, como parece que contempla el estado de alarma. Gracias. Mire, como usted sabe, nosotros llevamos desde hace tiempo solicitando al Gobierno de España que ejerza como Gobierno de España. Y llevamos hace tiempo pidiéndoles que para gestionar una pandemia las autoridades sanitarias necesitamos una ley de pandemia y no un estado de excepción. Y por consiguiente, llevamos mucho tiempo solicitando al Gobierno central que gobierne, como lo hace el presidente de la República Francesa o la canciller Angela Merkel. Aquí no. Aquí el Gobierno central deja que las 17 comunidades autónomas y las ciudades de Ceuta y Melilla hagan lo que consideren oportuno, de acuerdo con un texto que habilita para mantener esta situación durante nada más y nada menos los próximos 6 meses hasta el 9 de mayo. Comprenderá que estamos ante un supuesto excepcional en la Unión Europea. No hay un caso como el español. No hay un caso en el que un país de la Unión Europea active un estado de alarma, más excepción que alarma, durante 6 meses y que cada comunidad autónoma haga lo que considere oportuno, más las ciudades de Ceuta y Melilla. Los presidentes autonómicos somos autoridades delegadas del Gobierno y, por lo tanto, entiendo que cada presidente autonómico, en el ejercicio de sus competencias delegadas, debe de actuar conforme a ellas. Y estoy convencido que todos los presidentes autonómicos actuarán conforme a las competencias delegadas que gestionamos. Fíjese si somos responsables los presidentes autonómicos que aceptamos la delegación de competencias. ¿Qué ocurre si un presidente autonómico no acepta esa competencia delegada? ¿Cómo se resuelve, pues, esa situación? ¿Qué actuaría el Ministerio de Sanidad en esa comunidad autónoma? Y también me sorprende cuáles son los datos sanitarios de Ceuta y Melilla, que son las únicas 2 ciudades donde el Ministerio de Sanidad tiene competencias sanitarias y son 2 ciudades que están en una situación de colapso. Menos mal que el Ministerio de Sanidad no es el que gestiona toda la sanidad en todas las comunidades autónomas, porque me sorprende mucho que en Ceuta y en Melilla no haya un cribado generalizado de todos los ciudadanos de esas 2 ciudades. Porque el Estado, el Gobierno central, tiene capacidad más que suficiente para hacer cribados en Ceuta y Melilla de una forma completa y global a toda la población. Y, sin embargo, en las únicas 2 ciudades donde gestiona la sanidad, si usted ve el ranking de tasa en los últimos 7, en los últimos 14, ocupación de UCI y ocupación hospitalaria, es uno de los lugares de mayor preocupación del conjunto del Estado. Por tanto, quiero decirles que no estamos en la mejor de las situaciones. Pero en relación con Madrid, ya le digo, supongo que cada presidente autonómico ejerce las competencias en el ámbito de la delegación que el Gobierno central ha depositado en los servicios de salud de cada comunidad autónoma. Alguna pregunta máis na sala? Pois pasamos á videoconferencia. Daniel Domínguez, de Faro de Vigo. Hola. Oiga, non sei se me escoita ben. Sí, perfectamente. Eu quería preguntarlle 2 cousas, presidente. A primeira, polo tema da nova lei, e é para preguntarlle se con esta proposta de lei a comunidade, as autoridades, a Consellería de Sanidade vai poder ordearlle a alguén vacinarse
ou manter unha cuarentena en casa, que entendo que agora non se podía, e que multas habería en caso de non facelo. E a outra pregunta é, mañá di que se van tomar medidas no comité clínico, quería saber se Galicia descarta un peche xeralizado a estas alturas. Gracias. Ben, en relación coa pregunta sobre a Lei de Saúde, entendemos e entendo que con este texto legal as autoridades sanitarias galegas si teñen competencias para obrigar xenéricamente á población a cuarentenarse no caso de ser positivo en coronavirus e a illarse no caso de ser contacto estreito. En relación coa vacina, se as autoridades, Organización Mundial da Saúde e as autoridades europeas consideran que a vacina é obrigatoria, si teríamos capacidade para vacinar de forma obrigatoria a nosa población. No caso de que no calendario vacinal se considere que a vacina fronte ao coronavirus, no caso de que exista, e no momento de que exista, non sería obrigatoria, entón, evidentemente, nós non poderíamos obrigar a ninguén a vacinarse. Sobre as sancións, insisto, hai uns 30 casos tipificados, non recordo con exactitude como se implementa, se é unha sanción leve, se é unha sanción grave ou unha sanción moi grave. Nos próximos días, o Grupo Parlamentario Mayoritario da Cámara entregará como proposición de lei o texto e poderemos ver con exactitude como se concreta o calendario, a tipificación de infraccións e que graduación ten cada unha desas infraccións. En relación co peche perimetral de Galicia, neste momento, cos datos do día de onte, non contemplamos o peche completo da comunidade autónoma. Non o contemplamos. Mañá, insisto, o Comité Clínico vai avaliar a situación, seguro que o luns ou martes ou máis tardar vamos a volver a ter outro comité clínico e probablemente entre o venres, luns e martes, pois xa teñamos unha opinión xa máis concreta, máis perfeccionada das medidas que se implementen na comunidade autónoma. Pero, insisto, con datos de onte, ás 20 horas, non consideramos necesario pechar a comunidade autónoma fronte a outros territorios do país. Seguinte pregunta, Alberto, de Nos Diario. Boa tarde, presidente. En Castela e León anunciouse hoxe que se en 10 días non melloran os datos, poderás estar ás portas de decretar un confinamento domiciliario, na liña do que onte tamén decretou o presidente Macron en Francia. Ten vostede o Comité Clínico esta medida enriba da mesa para os vindeiros días na Galiza? Gracias. Con datos de onte ás 20 horas non contemplamos esa medida. Pero reitero, mañá vamos a ter reunión do Comité Clínico e entre o lunes e o martes vamos a ter a segunda reunión do Comité Clínico en 48 72 horas sobre a penúltima, que será o venres. Aí vamos a tomar as decisións que se consideren oportunas. Insisto, coa situación epidemiolóxica de Galicia a día de onte non contemplamos un confinamento obrigatorio dos 313 concellos galegos. Non o consideramos. Por tanto, o que eu podo dicir, se mañá ou o luns temos novos datos epidemiolóxicos, pois teremos a proposta que comunicaremos previamente aos alcaldes e despois a todos os cidadáns, conforme o que ven sendo habitual nos últimos meses na Comunidade Autónoma de Galicia, dende que adoptamos no mes de xullo o confinamento perimetral de varios concellos da Mariña Lucense. Seguinte pregunta, María, del diario.es. Hola, bo día. Quería saber si, visto que a lei a lei que propón a Xunta limita dereitos fundamentais, se teme que chegue ao Tribunal Constitucional e, por outra parte, si segue deixando a aplicación das medidas, o respaldo das medidas no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que cambio supón co sistema que se utiliza a día de hoxe? Ben, entendemos que esta lei é constitucional, obviamente, porque senón non a levaríamos á Cámara. Entendemos que esta lei bebe das dos autos reiterados do Tribunal Superior que se veñen emitindo de forma continuada no mes de xullo, agosto, setembro e outubro. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia aceptou, a pesar de que xa estaba en vigor o estado de alarma, o pasado luns, aceptou a decisión que habíamos adoptado con anterioridade ao estado de alarma de perimetrar e de seguir con estas medidas en Ourense, nas zonas de Carballiño e nas zonas de Verín.
as aceptou sin necesidade do estado de alarma. Na miña opinión, primeiro porque estaban moi ben fundamentadas, segundo porque había criterios epidemiolóxicos concretos e específicos de cada concello, e terceiro porque hai un comité clínico suficientemente amplo, representativo e profesional que acredita que isto non é unha medida desproporcionada, nin é unha medida, digamos, política da Consellería de Sanidade nin do Goberno de Galicia. Por tanto, a lei a facemos nese contexto, no contexto dos autos de forma reiterada dictados polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Ademais, para que quede claro, e para que a lei, entendemos, este dentro dos parámetros constitucionais, mentras non haxa unha lei de pandemias nacional, vamos, en algúns casos, a solicitar a confirmación das decisións sanitarias con respaldo xudicial. E, por tanto, entendemos que non invadimos as competencias do Tribunal Superior de acordo coa lei da xurisdicción contenciosa. E, ademais, esta lei o que establece son unha serie de solucións a eivas sancionadoras e tamén a decisións en materia de saúde pública que non afectan a dereitos fundamentais e que estaban sin regular. Por todos estes motivos, e polo que entendemos que esta será a primeira lei de pandemia que exista nunha comunidade autónoma en España. Por eso entendemos que esta lei é constitucional e respetuosa coa salvaguarda xurisdiccional dos dereitos fundamentais e é coherente cos autos do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dictados durante todos estes meses. Non hai máis preguntas, presidente. Moi ben, pois moitísimas gracias a todos.